Ola, queremos vos convidar a toda a comunidade educativa do IE Xulián Magariños a participar en Xema TV, a canle de televisión do noso instituto. É unha iniciativa dun grupo de profesoras e de profesores que estamos traballando nun plan de formación do profesorado e pretende ser un elemento vertebrador da convivencia no noso centro. Podedes participar nas distintas vertentes do traballo audiovisual, desde presentando programas ata pensando ideas de programas ou de grabacións en directo. Equipos técnicos, necesitamos persoas que monten vídeo, que se ocupen da música, do son, etc. Entón, se tes inquedanzas audiovisuais, se che gusta o mundo pues, iso, do audiovisual, o xornalismo, anímate a participar, pretendemos que sexa algo dinámico, divertido, e está aberto a participación e as ideas de todas e de todos. Te queres animar, fala con Ricardo, o profe de filosofía, ou comigo, Cristina, no Departamento de Orientación. Agardamos que vos animedes.